Saúdos, benvidos. Hoxe temos de novo con nós aquí a Ester Ordóñez, pero desta volta, ademais de falarnos das bondades da mel de Galicia, que son moitas, vai nos falar dunha experiencia extraordinaria. Benvida, Ester. Grazas. Recén chegada do Perú, unha experiencia na que poideches visitar apicultores e apicultoras, non? Contanos un pouco como xorde a iniciativa que nos unía un pouco co país andino. Pois, a ver, a verdade é que sorprendía gratamente porque dende Taller de Solidaridade e Caijo pois me convidaran a ir a formar ali pois aos apicultores e apicultoras. Eles teñen un proxecto que xa levan un ano, este sería o segundo ano, no que, bueno, pois danlle un pouco de autonomía a estas mulleres rurais, sobre todo para mulleres e xóvenes emprendedores, para, bueno, pois se se dedican á apicultura, pois ter esta formación e demais. Entón, bueno, pois me elexiron a min para ensinarlles a nivel de sanidade, pois todas as problemáticas que poidan ter, como se poden solucionar, tamén a valorización do produto. De feito, bueno, pois fomos a visitar pois distintos sitios da provincia de Quispicanchi, ao lado de Cusco, e, bueno, pois ali fomos aos colmeares, visitamos os colmeares, vimos como se manexaban, vimos que problemas de sanidade tiñan, e despois a maiores se esmelgaba, se sacaba ese mel e se traía mel, bueno, pois que de feito, bueno, pois aquí teño algunha representación para, bueno, pois traer á Universidade de Vigo, onde na Facultade de Ciencias do campus de Ourense, pois Carmen Seijo, catedrática, pois vai analizar pois estes meles a nivel físico-químico, pois se teñen que mellorar ou están ben, a nivel de polínicos tamén, para ver que tipo de floración teñen ali e está involucrada neses meles, e para axudarlles a valorizar estes produtos a través de ver que diferencias hai entre eses tipos de meles e, bueno, pois poder facer tamén monoflorais. Como foi a experiencia a nivel persoal en cuanto a ideas preconcebidas coas que, bueno, a maioría podemos ter, non? Coas que tú chegaches ali, por exemplo. Bueno, pois sí que é certo que dende o taller xa me dixeron, bueno, vas a ver o Cusco ou o Perú realmente, non o que ven os turistas. E é certo, bueno, pois ademais porque se foi moito por povos, se tuvo moito en contacto coa comunidade rural, e despois, bueno, sí que me chocou moito que están bastante máis atrasados a nivel de bueno, pois as posibilidades que teñen as mulleres con respecto a aquí. Se nos queixamos, bueno, pois ali teñen un patriarcado bastante importante, un machismo considerable. As mulleres aínda non poden pedir créditos, teñen que ir da man do pai ou do home para pedilos, entón, bueno, algo que me parece a min xa bastante atrasado, por así decilo, e de feito, dende Taller de Solidaridade, pois tamén teñen microcréditos para que elas o poidan solicitar sin ter que ir realmente pois a estes bancos que teñen que ir da man, como xa dixen, ou do pai ou do home, que poidan facelo elas directamente e ademais con, bueno, pois moitos máis beneficios, con menos intereses e demais. Falamos agora, centrámonos agora no que é a produción de mel. Como son as colmeas ali? Como son os colmeares? Bueno, son colmeares pequeniños, aquí, bueno, pois se asemella a Galicia, que tamén nos temos colmeares pequenos, que mimamos moito, pois eles tamén, e despois o que sí, o tipo de colmeas tamén, bueno, pois ven sendo máis ou menos o mesmo que a nosa, son colmeas verticais, maiormente Langstroth, e despois así diferencias, bueno, pois que eles, bueno, pois ainda están un pouquiño máis como desenvolvendo a actividade, non era algo que tiñan dende sempre, pero, bueno, con moitas ganas de aprender, si teñen xa coñecementos de multiplicación de colmeas, de feito, bueno, pois tamén participei nun congreso a nivel internacional, era sobre cría de raíñas, pero despois ás veces se erran nas cousas máis básicas, pois, por exemplo, non darse conta de que o mellor esa colmea non era boa para seleccionar ou para criar raíñas, ou que o mellor pois non teñen moita xalea real, que é algo imprescindible, bueno, pois distintas cousas nas que ás veces se erra. Pero, bueno, eso tamén pasa aquí, moitas veces queremos ser especialistas de todo e ao final fallamos no básico. Que é o que máis hai que cuidar. Non teñen eles tradición apícola?
A ver, realmente leváronlle os españois pois as colmeas para ali, as abellas. Entonces, bueno, sí que xa fai moito que pasou isto, pero non é algo que teñan tan involucrado ou tan, claro, ou tan metido na súa tradición como aquí en Galicia. De feito, nós por eso temos a IXP, Mel de Galicia, porque hai unha longa tradición pois no noso territorio, xa se falaba de Mel de Galicia no Códice Calistino, temos moitas recetas, moita etnografía e demais. Eles non. Pero, bueno, sí que é certo que ven que é importante este consumo do mel e, bueno, xa os incas tamén utilizaban o mel, pero, bueno, pois era outro tipo de abellas, non eran o que están agora utilizando. Ibache preguntar polo tipo de abella que teñen ali. Pois, a ver, é unha mezcla. Teñen un pouco de italiana, teñen caucásica, bueno, teñen aí un pouco de mezcla. O que lles recomendei, porque de feito, bueno, pois cando fixemos unha das reunións, videoreunións antes de ir alá, me decían, tráete unhas reininas de aí que seguro que son moi boas e nos van moi ben aquí. Bueno, o que vos recomendo é que mellor valoredes o que tedes aí, vexades cales están máis adaptadas á vosa zona, ao voso territorio, á vosa floración, igual que aquí, e entonces, bueno, de aí vamos a seleccionar, vendo as que mellor adaptadas están, as que menos barroa teñen e demais, e despois será o que mellor podedes facer realmente. Teñen que plantar cara aos mesmos problemas que teñen os apicultores aquí, barroa, velutina... Pois, a ver, hai cousas nas que si coincidíamos, pois, por exemplo, barroa, aínda que, bueno, eles ben é certo que teñen menos infestación que nos aquí en España, teñen tamén cambio climático, a problemática dos meles que entran tamén de outros sitios a prezos irrisorios e con unha calidade que non ten nada que ver, pero que non teñen é velutina. Eso é unha sorte tamén, porque de feito, bueno, pois este ano que ademais vai a ser moi complicado, porque se vexa a presión en colmeares da zona de costa e demais, pois eso lles axuda moito. E tamén lles comentei que, bueno, que teñen que ter cuidado con eso, xusto non traer cousas de outros sitios para evitar pois meter máis plagas no territorio. En cuanto á produción de produtos que van ligados a mel, pero que non son a mel, non? Como poden ser os produtos cosméticos que agora, bueno, levan xa bastante tempo desenvolvéndose en Galicia tamén, non? Pois sí, a ver, eles sí que están empezando, pois teñen un bálsamo labial e demais, sí que sacan tamén sapole, pero, bueno, pois non teñen tan desenvolvido en sí pois a diversificación a nivel de apicultura. Entonces, bueno, pois lles presentamos tamén o proxecto que se fixo da Agrupación Apícola de Galicia, Bela Colmea, cosmética natural apícola con mel de Galicia e aceites esenciais, e lles pareceu unha idea fantástica e que a querían levar a cabo ali. Entonces, bueno, pois nos decían que a ver se podíamos axudarlles a esta diversificación facendo cosmética apícola pois cos seus meles. Unha vez de volta aquí, con todas as mostras que te trouxeches e que agora se van a estudiar, como nos decías, no campus de Ourense, a idea é manter a relación para ver como vai evolucionando ali o proxecto? Sí, de feito, bueno, pois estaban moi interesados, fixeron tamén dentro deste proxecto, se fixo unha planta de extracción comunitaria. Entonces, o que nos lle propoñíamos, tanto Carmen Seijo como a eu, que intentaran ir sendo cada vez máis autónomos. E entón, lle propuxemos que agora facemos nos aquí as analíticas, lles asesoramos, lles axudamos un pouco e demais, pero, bueno, pois intentar axudarlles tamén a que eles implementen ali o seu propio laboratorio e que poidan facer eles as análises ali, ou elas, máis ben, porque vai a ser un proxecto maioritario femenino, non? Perdón, que aí me estaba eu, bueno, pois falando mal. Entonces, bueno, pois o que lle decíamos era pois un pouco os aparatos básicos que terían que ter e que lle axudaríamos coa metodoloxía, posta a punto e demais, que aí non habería ningún problema. Eles sí que elas querían pedir un proxecto a maiores para poder implementar todo isto, pero xa lle dixemos que haxa ou non haxa proxecto, bueno, pois o sea, que seremos colaboradoras sen ningún problema, nos comprometemos a seguir sendo colaboradoras. E despois o que sí que querían facer o mellor, dende Taller de Solidaridade, decían que o mellor pois outro proxecto tamén triangular entre Perú, Nicaragua e Galicia.
Esther, outra das cousas que fixestes, porque estou vendo a cordamel que teño enfrente, é un herbario, non? As abellas alimentanse de plantas diferentes aquí e ali. Claro, sí, pois como ben decía ao principio, pois fomos pola provincia de Quispicanche en 5 sitios e eles decían, bueno, pois máis ou menos vai a ser igual o mel e tal, e dicíalle non, de feito levei de aquí pois distintas monoflorais das de mel de Galicia e fixemos tamén unha cata comentada onde víamos pois a diferencia que había entre os meles e en cada sitio co seu mel ou meles de distintos apicultoras e xente nova, pois, bueno, pois íbamos probando eses tipos de meles e veíamos que sí, que eles tamén tiñan pois meles que eran máis florais e máis doces, outros que eran máis vexetais e máis salgados ou máis amargos, entonces, bueno, para que se deran conta da diferencia que había entre uns e outros. E, bueno, pois, eso tamén que o transmitan a que, bueno, pois eso ven da floración da que ven, entón, por eso o herbario, porque claro, nos coñecemos pois as plantas que hai aquí, pero alá teñen moitísimas plantas pois autóctonas e propias, entonces, por eso o herbario, para ver despois que pólenes desas plantas aparecen dentro dos meles. Un placer falar contigo, hoxe un pouquiño máis polo que nos aporta dunha parte que descoñecíamos e agradamos seguir tendo noticias que teñan que ver con este proxecto. Moitísimas grazas, Esther. Moitísimas grazas a vos por darnos esta posibilidade de contalo. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.